Ola, que tal, como están? Abrimos o faladoiro, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro ou a través do canal 27 Barbanza. E tras os saúdos, avanzamos xa os temas dos que nos imos ocupar hoxe. O primeiro, a homenaxe que o PP lle rendía hoxe a Manuel Fraga ao cumprirse un ano do seu falecemento. Nesa homenaxe no Senado dicía Alberto Núñez Feijóo que Fraga é a proba de que se pode ter devoción por España e paixón polas comunidades. Unha homenaxe que, por certo, continuará esta fin de semana no congreso que o PPDG vai celebrar en Lugo e do que tamén falaremos no programa de hoxe. O que non ten data, ao menos de momento, é o congreso do PSDG-PSOE, do que debe sair a nova dirección do partido. Pachi Vázquez é partidario de que o novo líder sexa elixido en primarias e iso non se pode facer antes do mes de outubro. E todo isto nunha xornada na que chegan moitas noticias relacionadas con Cataluña, por exemplo, a suspensión cautelar do euro por receita ou os matices, os cambios introducidos nesa declaración soberanista presentada por CiU e Esquerra Republicana no Parlamento catalán. Bueno, de todo isto imos falar hoxe cos nosos convidados. Están na mesa do faladoiro Arturo Maneiro, xornalista, presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Que tal, Arturo? Benvido un día máis. Saudamos tamén ao sindicalista Xan María Castro. Ola, Xan María. Benvido. E o profesor da Universidade de Compostela, Xesús Veiga. Ola, Suso. Hola, benvido tamén. Encantado. Bueno, pois hai un ano falecía o expresidente da Xunta, Manuel Fraga, e o partido que el fundou quixo renderlle hoxe homenaxe no Senado nun acto moi concorrido, por cento, no que se lembrou a súa aportación á política española. Destacaba eu as palabras de Feijóo, salientando esa devoción de Fraga por España e a paixón por Galicia, pola súa comunidade, pero foron moitos os que puxeron hoxe o aceno dese autonomismo integrador, non? Eu non sei se vos concordades tamén destacando esa apreciación. En todo caso, que lembraríades vos da figura do expresidente da Xunta e fundador do Partido Popular? A ver, por exemplo, Xan María Castro. Bueno, a mí me parece que Fraga foi unha persona moi importante na política deste país. Unha persona tamén, hai que decirlo, moi controvertida, claro. A veces, pois, cando analizamos a súa actuación, bueno, pois hai que poñer na parte positiva, foi unha persona que é un dos pais da Constitución. Eu creo que en un determinado momento contribuiu a que unha parte da dereita, cando se trataba de superar a dictadura, pois optara pola democracia, pero logo, pois ao lado desto, pois ten outras facetas que seguramente podemos considerar como negativas, unhas pois tamén resultantes de que en unha democracia non coincidimos todo o mundo e podemos ter distintas alternativas en canto a actuación de personas pois que teñen unha determinada responsabilidade, e Fraga estuvo ao máximo nivel no caso de Galicia, xa que foi presidente durante moitos anos. E tamén recordamos pois outras veces que, como el tamén ocupou responsabilidades no réximen anterior a niveles de goberno, pois bueno, pois os que xa temos uns cantos anos, pois tamén recordamos algunhas cousas que tuvemos que escoitar por parte del, porque non en vano pois foi ministro de Información e Turismo, e era a veces, polo menos algunha vez, o que anunciaba os estados de excepción ou algunha medida, non? Por lo tanto, bueno, é unha persona moi controvertida, é unha persona que eu a teño criticado moitas veces, recoñezo tamén, en todo caso, a súa valía, e en todo caso, pois é unha persona importante. Críticas que tamén seguro formulou cara a Fraga Xesús Veiga, non? Sí, sin Supoño dúbida, que, seguro, na súa etapa como deputado do BNG, claro. No, bueno, eu coñecín a Fraga antes desa etapa como deputado. Tamén formo parte un pouco da xeración que decía Xan María, e coñecín o Fraga político formado na ditadura franquista. Eu creo que el personifica bastante a historia española dos últimos 50 anos e singularmente o papel da dereita política en España, que está moi marcada esa dereita precisamente pola súa herdanza, pola súa orixe, pola súa xenética do réximen anterior, da ditadura. Fraga, efectivamente, cambiou posteriormente, pero eu creo que ese pasado condicionou bastante a súa propia biografía política. Non se pode pensar en Fraga sin pensar naquela primeira parte, digamos, da súa historia,
pero tamén ten unha segunda parte. É certo, singularmente os 16 anos como presidente da Xunta de Galicia, é aí onde coincidi no Parlamento Galego durante 12 anos, e certamente ese período ofreceu curiosas contrapuntos respecto do que el defendera pois nos primeiros anos da transición. El fora defensor na Constitución española, bueno, defensor, crítico máis que defensor, el fora moi crítico do famoso título octavo da Constitución española, que é o que contempla a estrutura territorial do Estado. A historia, o destino, quixo que presidira unha comunidade autónoma, precisamente unha das nacionalidades históricas contempladas na Constitución, e el, no seu papel como presidente da Xunta, seguramente baixo o impulso desa grande vocación de político que lle gusta o poder, pois ele exerceu bastante ese papel de presidente, digamos, da Xunta. Non digo que fixera de Galicia un mini-estado, pero realmente deulle unha singularidade práctica na política estatal polo feito de estar presidido por el. Nese sentido, eu, non sei se logo comentaremos, pero voto de menos que neste ano que ten transcorrido dende a súa morte non se teñan analizado máis polo miúdo algúns dos aspectos vividos ou protagonizados por el durante a presidencia da Xunta de Galicia. Hai algúns aspectos que están aí pendentes de que o chamado xornalismo de investigación ou simplemente analistas ou historiadores reflexionen ou boten algunha luz sobre algo que daría, creo que, para debates interesantes. Cito só dous. As evidentes discrepancias que mantivo daquela presidente do Goberno do Estado, Aznar, respecto precisamente do tratamento que se debía dar digamos, o Estado das autonomías e o papel das comunidades autónomas e o que ele chamaba de administración única, e ele tiña unha visión, por reducirlo moito, unha visión claramente, na miña opinión, máis autonomista que a que tiña o señor Aznar. E unha segunda cuestión foi as tamén evidentes discrepancias e nunca ben desveladas que tivo el co goberno do Estado, tamén presidido polo señor Aznar, con motivo da catástrofe do Prestige, que foi un asunto que tivo bastante importancia no seu momento, seguramente tivo bastante trascendencia tamén no resultado final da perda das eleccións no 2005 por parte do Partido Popular, que el presidía, e que daría pé seguramente para analizar aspectos interesantes daquela época. Pois hai que desa invitación ao xornalismo de investigación. Bueno, non me farán caso. Nunca se sabe. A ver, Arturo, xornalista da Mesa. Mesa. Eu creo que un pouco nesta mesma liña, creo que Fraga representou para Galicia digamos que realzar o que é a propia autonomía de Galicia. Creo que Fraga era unha personalidade política que fora ministro, que tiña unha capacidade diríamos, de administrar todo o Estado español e tivo que administrar Galicia e, polo tanto, administrou como se fose un pequeno Estado. É certo que lle deu unha relevancia, unha importancia. Cando Fraga se movía a Madrid, a Administración Central, a Europa, non era un presidente de comunidade normal, era unha persoa que tiña moito peso detrás, que tiña moita importancia e se lle daba moita importancia ali donde iba. Por lo tanto, eu creo que, como se dice nestos casos, puxo a Galicia no mapa, quer dizer, que lle deu o realce a Galicia que tiña que ser. Tamén é certo que el tivo unha certa reconversión hacia o autonomismo, porque ele en principio non era, diríamos, con esa reivindicación autonomista que tivo posteriormente no exercicio do cargo. Eu fui un testigo de varias persoas procedentes da Administración Central que, ao pasar a administrar unha comunidade autónoma, se volveron moito máis autonomistas, porque o ter que exercer te encontras con que diante hai unhas persoas que non che queren deixar exercer con esa, diríamos, facilidade, non? E Fraga, pois, non tiña ningún tipo de reparo en opoñerse a aquilo que tiña que opoñerse e poñer por diante o que tivera que poñer. Tamén era moi respetuoso coas institucións, era unha cosa que creo que todo o mundo lle recoñecía.
recoñeceu, fosen institucións de ideoloxía contraria del, era bastante respetuoso, non? Eu recordo cantas veces creou problemas en Santiago, no Partido Popular, cando tiñan ao alcalde de Santiago contra as cordas, o alcalde de Santiago pedía unha audiencia a Fraga, Fraga o recibía e xa quedaba un pouco liberado de todas as presións que estaba recibindo. E realmente quería realzar a institución do Axuntamento do Concello de Santiago, non? E, por tanto, creo que é unha figura que tivo moita importancia para a autonomía de Galicia e marcou un nivel que creo que os que veñen detrás teñen que intentar chegar a ese nivel. Tamén é certo que viña daquel momento do tripartito que fora para Galicia bastante complicado e aí tivo moita, diríamos, importancia Romai Becaría, que foi o que máis insistiu en que Fraga se presentase como candidato en Galicia. Eso do nivel o que teñen que chegar algúns, hai compartides iso, xa María e Suso. Fraga ten unhas características moi determinadas, non? Facendo a comparación, por exemplo, con outra persona que o antecedeu de presidente da Xunta, como Xerardo Fernández Albor, nin Fraga podería facer seguramente o que fixo Fernández Albor, que creo que se veu casi obligado a entrar aí e a facelo o mellor posible, pero sin moita vocación política, mentras que Fraga, en cambio, caracterízase por unha vocación política empedernida, non? De moita vocación, e iso seguramente é o que lle leva ao querer precisamente, xa que estou aquí, pois hai que proyectar a Galicia no conxunto do Estado español, e iso lle leva, xunto con un certo sentido tamén pragmático, non? A que o que antes non aceptara, como decía moi ben antes Suso, que era o do título octavo da Constitución, pois vamos a desenvolvelo e darlle o maior sentido práctico posible. E aí desemboca no da administración única, donde, ademais, bueno, a min que non coincido con Fraga en outras cousas, a min a idea me parece ben. Por qué? Porque a mí me parece que non ten que haber tutelas de unhas administracións sobre outras, senón que cada administración pois xoga un papel determinado. E a mí me parece que con esas dúas palabras, administración única, pois queda expresada de alguna forma pois unha concepción de a onde ten que ir o desenvolvemento do Estado das autonomías. E o Senado como Cámara Territorial. E o Senado como, efectivamente, o Senado como Cámara Territorial, que hai que ir, eu creo que hai que ir a algo por aí, porque o Estado das autonomías estivo ben, pero eu creo que foi unha cousa provisional a que hai que darlle pois un poso, non digo definitivo de todo, porque non hai nada definitivo, pero sí que valga para estos anos que veñen e que deixe un pouco máis claras as cousas, independentemente de onde desemboque todo isto, non? Pero, bueno, eso como vamos a falar máis adiante, cando falemos do tema de Cataluña, pois... Tampouco se pode esquecer que Fraga gañou todas as eleccións en Galicia que se presentou. A última non gañou por maioría absoluta, pero estuvo a pique, o sea que foi o político que gañou todas as eleccións en Galicia por unha moi amplia votación e, polo tanto, tiña un respaldo bastante, ou unha aceptación, diríamos, bastante mayoritaria en Galicia, non? Sí, sí. Eso que ele estaba dedicado moito, ou casi en exclusiva, ao seu labor de presidente e non tivo moito tempo de cultivar amistades. Quer dizer que ele era unha persoa que estaba dedicada exclusivamente ao seu cargo, á súa política, e non tivo eso que teñen outra moita xente de ter amigos próximos, xente coa que pasar o tempo, tal, só había un coñecido e cando se reunían era noticia, non? Pero que hasta ese momento, hasta eso chegou, non? De non ter unha... Xa para rematar, quería, ao entrar nas comparacións, o mismo que comparei con Xerardo Fernández Albor, a comparación, por exemplo, Fraga nunca houbera poder encabezado a transición como encabezou Adolfo Suárez. Por qué? Porque Adolfo Suárez, aínda que era unha persona tamén procedente das filas do franquismo e do movemento, se deixou notar menos, e Fraga, polo que se deixou notar, que era, polo que decía antes que era controvertida, pois sería imposible que o fixera encabezando. En cambio, pudo xogar pois ese outro papel que xogou. Primeiro, unha precisión o que decía Arturo Maneiro. As primeiras eleccións que ganou aquí, en Galicia, no ano 1989, ganounos por pouco, por moi pouco.
De feito, tampouco maioría absoluta. Sí, maioría absoluta, pero digo, ganounas con maioría absoluta, para precisar, pero moi apuradamente. De feito, houbo unhas peripecias na provincia de Ourense, no último diputado que se disputaba entre varias socios, e estaba daquela o fenómeno de centristas de Galicia, que de feito foi estableceu un apoio e logo unha integración dentro do Partido Popular. Senón, sin centristas de Galicia non teria obtido a maioría absoluta. Posteriormente sí, menos no 2005, que as perdeu por pouco, pero tamén os perdeu, non obtivo a maioría absoluta. Precisemos, o que pasa é que o propio Fraga seguramente manexaría esta linguaxe, porque para Fraga gañar era gañar por maioría absoluta e perder era non gañar por maioría absoluta, dado como era él, non? Digamos, como era él, que visión tiña él sobre o que era gañar e perder en política. Eu, respecto ás comparacións, a comparación con outros gobernos, que só houve dous, o tripartito e logo o bipartito, que eran coalicións de partidos, eran de natureza, aparte de programas diferentes. Aquí a comparación máis pertinente, lóxicamente, con gobernos do mismo, digamos, da mesma natureza, do mesmo signo político, que o caso do actual, do ano 2009, do goberno do Partido Popular encabezado polo señor Feijóo. Eu creo que sí hai diferencias para mí. Fraga, ben é certo que noutra época, pero fixo propostas, como se decía aquí, no ámbito da estruturación do Estado, que nos anos 90, cando as fixo, ano 94, 95, eran relativamente novidosas. A reconfiguración do Senado, esa xa o falaran outras organizacións, a conferencia de presidentes, que logo, curiosamente, foi retomada por Zapatero, non por Aznar, por Zapatero, a chamada administración única, e logo utilizou unha linguaxe, como a famosa palabra autoidentificación, que era unha especie de territorio simbólico no plano verbal para contrapoñer ou buscar un espazo nominalmente autonomista que supuxera un referente alternativo ás propostas que procedían basicamente dentro do nacionalismo galego. Isto, por exemplo, eu non o teño visto nada igual na equipa e na dirección do señor Feijóo. Non, creo que no caso da actual dirección do Partido Popular hai, enténdaseme ben, hai un maior seguidismo do que se decide no Partido Popular a nivel do Estado, mentras que Fraga, sin cuestionar o Partido Popular que el mesmo creara, pero, digamos, dáballe unha dimensión, unha fasquía un tanto diferencial ao Partido Popular en Galicia. E logo tiña outra cuestión curiosa. Pero iso era por o que dicíamos antes, el fora creador, fundador do partido, quer dizer que tiña unha autoridade moral que podía facer cousas. Eso non o vai bater ningún outro dirixente do Partido Popular. Certo, pero fíxate, curiosamente, creo que segundo o que iba a decir, Fraga dirixe o Partido Popular en Galicia nun momento no que hai uns fortes liderados provinciais, Cacharro, Baltar, Romai, mesmo algúns deles claramente en algunhas peripecias dixéronlle ou se fai isto ou teña vostede cuidado, e el cedeu ante esas presións, cousa que no caso do señor Feijóo, agás a situación específica do Ourense e do señor Baltar, non coñecen absoluto. É dicir, o liderado de Feijóo é prácticamente unha balsa de aceite, coa particularidade ourensana que non é certamente así, pero no caso de Fraga había catro persoas que marcaban as pautas nos seus territorios, e Fraga o que fixo foi atopar un acomodo con eles. E logo estaba un quinto, que era Cuíña, tamén marcaba o seu territorio. Era que el marcaba o territorio de Pontevedra, pero efectivamente el marcaba moi ben o tema. Bueno, nos estatutos que vai aprobar o PPDG no Congreso, que vai celebrar esta fin de semana en Lugo, precisamente vaise identificar o galeguismo de Fraga como referente do partido. Hai presentadas case 300 enmendas ás ponencias que se van debatir, as tres ponencias que se van debatir, e din dende formación que non se aprecia a necesidade de facer xiros significativos na doutrina do partido. Eu quero vos preguntar como vedes os populares galegos, a falta duns días só para ese congreso, que pensades sobre a continuidade ou non de Alfonso Rueda na Secretaría Xeral, que un pouco a incógnita que hai, non?
do que vai pasar a fin de semana. A ver, Arturo, por exemplo. Non digo, se a incógnita é se Rueda é ou non é... Pois eu non vexo máis. Non sei Sí, se... normalmente cando un partido gañou as eleccións, está ben, non existen grandes conflictos para un tipo de encontros deste estilo. Eu sigo pensando que Rueda é o home forte do Partido Popular neste momento, e me parece que é o home de confianza de Feijóo, é o home que ten, polo menos a min mo demostrou en moitas ocasións, unha seriedade, unha capacidade de organización bastante considerable. Por lo tanto, non creo que vayan a facer un experimento de intentar ter outro secretario xeral. O seu cargo na Consellería non creo que teña máis traballo ahora que antes. E, por lo tanto, eu non vexo que vaya a haber aí ningún cambio. E ideolóxicamente tampouco ten que haber ninguna cuestión especial, puesto que ven de gañar unhas eleccións con bastante, diríamos, apoio popular e, polo tanto, pues, non é necesario. Si non fose así, sí que sería, se houvese perdido as eleccións, sí que tería que volver a revisar o tema, pero creo que son outras forzas as que teñen que realmente revisar. Eu escribín hai pouco tamén que teñen que revisar por que razón nunca en Galicia encontra un apoio mayoritario. Entón, a mellor hai que ver, oye, que non facemos as propostas que Galicia quere, ou non son as adecuadas, ou esperamos a que Galicia cambie. En fin, ese é o plantexamento. A ver, Xa María e Suso. Sí, sobre o Pepe de Gai, logo, bueno, está lo que apuntaba Arturo. Enlazamos un pouco co punto anterior en eso de retomar a línea galeguista de Fraga. Se ve que a sombra de Fraga é alongada, ¿no? Pero vamos a ver que sale en concreto eso, porque se está comentando, non sei, non acabo de verlo, no actual Partido Popular, pero bueno, igual lo plantexan de alguna forma, recuperar ese galeguismo, pero non o vexo. Igual que tampouco vexo a outra cuestión, aí coincido con Arturo, no de Alfonso Rueda, eu tampouco vexo que vaya a deixar, salvo que sexa por razóns puramente persoales, pero non me acaba de cadrar, no que vaya a deixar responsabilidade. Bueno, tamén se fala de que podería pasar a ser vicepresidente, non o sei, eso saberán eles ou se resolverá no propio Congreso. Pero polo demais, pois dá a impresión de que non vai a ser un Congreso nada movido, como se di en relación con isto. Bueno, hai unha manifestación convocada xusto para a hora da clausura, se igual é movido por eso, non? Pode ser o mellor máis movido que suceda. Dende o punto de vista interno, eu creo que vai ser un congreso a búlgara, que se di. Ou seja, non percibo discrepancias, pero casi diría nin de matiz, a respecto do ideario ou dos programas políticos que tradicionalmente se aproban nos congresos. Tal vez as discrepancias e as loitas podan ter lugar nalgún congreso provincial posterior, por exemplo, no de Ourense. Aí sí pode haber, diría, bueno, enténdase ben, máis que palabras, non vai haber máis que palabras, pero digamos, aí sí que pode haber tomate, que diría outro, nese congreso posterior. Pero neste, desde o punto de vista da discrepancia interna, non é un congreso triunfal, nese sentido para Alberto Núñez Feijóo e tamén, seguramente, para Alfonso Rueda. Curiosamente, eu creo que o principal problema que aparece conxunturalmente para este congreso é a coincidencia con dous episodios da chamada corrupción política, é dicir, co episodio de, xustamente 2 días antes, o xoves, o alcalde de Santiago. O alcalde de Santiago ten unha citación xudicial para declarar diante da xuíza de Lugo e, bueno, non se sabe o que vai pasar aí, pero isto efectivamente vai ter unha certa proxección inevitável no Congreso, e logo tamén está o episodio de Xosé Luís Baltar. Por exemplo, hai algunha incógnita, estará presente Xosé Luís Baltar no Congreso? Ou o propio señor Currás irá ao Congreso? Baltar non, porque xa non é militante. Claro, supoñemos que non estará, non? Pode ir ali como simpatizante, votante, podría ir. E, bueno, o seu fillo e actual presidente do Partido Popular en Ourense, Xosé Manuel Baltar, terá previsiblemente unha intervención no Congreso, fará algunha referencia aos episodios, a ese tipo de episodios, non? Para min estas son
as incógnitas, e casi coincidindo con esa, tamén unha incógnita para min é, non se dixo nada aínda, previsiblemente estará presente Mariano Rajoy, debería de estalo, porque é o primeiro congreso que se celebra despois da victoria do Partido Popular nas urnas, debería de estar. Claro, a presencia de Rajoy ten para él un problema, e é precisamente esta indesexável coincidencia con estes episodios. Entón, bueno, para mí son as incógnitas que, como se ve, gardan pouca relación co temario estricto senso do Congreso. No, estou convencido que Raxó estará na clausura, probablemente que irá. No, refiro a clausura, claro. O sea, sí, que estaría aí simplemente para respaldar, pero que non vai a ter, eu creo que non vai a ter grandes efectos os temas xurídicos, entre outras cosas porque o de Baltar está ahora, pero é un tema bello, quero dicir, non é algo que se fixo agora, sino que é un tema que ven moi de atrás, que sale ahora, tampouco se sabe moi ben por qué, nin se hai unhas probas moi específicas, porque leva 30 anos con estas dinámicas funcionando e non parece que realmente vaya a ter máis consecuencias. Si, ao mellor pode ter consecuencias judiciales, xurídicas, e que aí afecte un pouco incluso o seu fillo. Iso habrá que ver un pouco que consecuencias, pero creo que van a ser máis xurídicas que políticas. Ao mellor teñen consecuencias políticas, pero en principio eu non creo que exista aí ningún problema. Haberá un congreso sin máis. Hai un tema que sí que supoño que tocarán agora despois, que é Pontevedra. Efectivamente, en Pontevedra pois os resultados electorais non foron os que se esperaban e, polo tanto, pois aí, bueno, pois ao mellor hai movementos, non? E o propio feito de que se falase de que podía ser a candidato a alcalde de Vigo o exconselleiro, pois iso tamén crea algún tipo de problema en o que está aspirando a ser o candidato en Vigo. En fin, por aí hai outras cousas moi distintas dos temas, diríamos, de fondo, de estructura, de outro tipo. Sí. Bueno, pois veremos que pasa nese congreso, xa comentaremos aquí na mesa, seguimos a facer agora un descanso e a volta a falar doutro congreso que tamén nos interesa moito, que non se acaba de concretar, o congreso que ten que celebrar o Partido dos Socialistas de Galicia. Pequeno descanso, volvemos de contado.